Minutos antes das 12, hora prevista para o inicio do acto, os preto de 500 alumnos de infantil e primaria do Colexio Castelao de Rianxo, os que lle acompañaron tamén profesores e algún pai, saían ao patio para participar na concentración. Moitos dos cativos portaban cartaces e debuxos feitos por eles contra os incendios que estes días asolaron a varias aldeas do municipio. A moitos deles mesmo lle tocou de preto nas súas casas. Durante a concentración, dous nenos, Sonia e Iago, alumnos de quinto de primaria, foron os encargados de dar lectura a un manifesto, no que mostraban a súa total repulsa aos lumes, agradecían o traballo aos medios e voluntarios que participaron na súa extinción, e tamén reclamaban das autoridades un bosque autóctono e sostible. Ante o gravísimo incendio que asolou preto de 1000 hectáreas nos concellos de Rianxo e Douro, a comunidade educativa do CEI ADR Castelao queremos visibilizar a desolación ante o fenómeno como acaba de acontecer e que poñen en perigo a nosa paisaxe, o noso territorio, a nosa fauna e cada vez as nosas vivendas e ata as nosas vidas. Reclamar ás autoridades competentes un bosque autóctono e sostible, onde o eucalipto sexa unha extensión e non o principal monocultivo. Agradecer a todas as persoas, profesionais e voluntarios que participaron no operativo de extinción. Sen o seu esforzo e traballo incansable, as consecuencias serían moito peores. Pedir a toda a comunidade educativa, concello, profesorado, AMPAs, que non baixemos a garda e continuamos formando ao noso alumnado no ecoloxismo e na defensa do noso ecosistema, porque a educación medioambiental é tan importante como calquera outra materia. O acto rematou cun minuto de silencio e un sonoro aplauso. A imaxe do Castelao repetiuse tamén nos outros dous centros educativos do municipio, o Ana María Dieguez de Asados e o Brea Segade de Taragoña, así como tamén nas escolas do CRA e no propio Instituto IES Félix Muriel.